Pode parecer que foi feito para safar, un poema para sair do paso, porque nada do que escribimos é estrictamente necesario. Podemos louvar a dificultade e non se nos vai o sustento no silencio das curuxas. Por exemplo, chegamos a este lago, que é un espello. Podíamos gozar do reflexo inmaculado do ceo, pero preferimos crear esta necesidade e atendela. Bajamos pola pedra e os fragmentos e cantamos as ondas que o desfiguran. Tirámonos en bomba. Quero dicir, dende sempre hai alguén que ama nunha festa, iso sabémolo, xente sinxela que non se alimenta de fantasmas. Pero poucas veces reparamos na súa liviandade. É alguén que escolle o fácil. Cambiar de estado é sempre un trauma para a materia. A pel e o pó, a area e o diamante, a cinza e case calquera cousa que arde. Un crime case perfecto, que ocorre sen deixar rastro. Pero incluso esas persoas felices, por veces, vense descubertas polo sol. Un día reparan no vapor de agua a media mañá. A sombra do seu ascenso delátao. E así comenzou Macbeth a romper cristais. O pensabas logo que ti non sementabas escuridade. Pero non te ajones. Tamén sabemos que hai máis de literatura que de física neste transo. Non é o pan, pero zafas, zafas, zafas. E por un momento crees que xuntache los anacos.